Diana, é un deputado municipal pola CDU, e máis o outro con cargo interno no partido. Eu vou facer unha mínima introducción moi pequeniña, máis que introducción, unha pequena visión persoal desde aquí, un pouco ver as reflexións, digamos, que hoxe en día podo tirar eu para pensar, non as reflexións fechadas, senón algo sobre o que refletir a respecto da experiencia do 25 de abril en Portugal, máis ben falando do que sería a experiencia do pouco máis dun ano, até novembro do 75, un proceso que non é un día, evidentemente, tamén ten un antes e un despois. Non vou ser moi longo nisto. O proceso revolucionario que se deu en chamar Revolución de Abril, Revolución dos Cravos, ten para nós, como galegos, ten unha serie de caracterizacións que o fan único. En primeiro lugar, pola súa natureza, pola súa esencia. Unha esencia, unha revolución incruenta, digamos, falsamente incruenta, porque foi incruenta a certo punto en Portugal, non nas colonias onde correu o sangue a regos, como se costuma dicir. Unha revolución que se derrubou un sistema autoritario, un regime fascista, que provocou a libertación das colonias da antiga metrópole portuguesa, proceso contradictorio e longo, mas bon, que deu niso, na libertación das colonias, e un proceso de abril de 74 a novembro de 75, en que se tentou, cos seus erros e os seus acertos, construir unha sociedade nova, en camiño cara ao socialismo, penso eu. Conquistáronse direitos para os asalariados, para os traballadores en xeral, nacionalizáronse grupos monopólicos, ocupáronse latifundios, houve múltiplas experiencias de autoxestión e de control operario en fábricas e fora de fábricas, procesos moi contradictorios cos seus pros e seus contras visto a posteriori. Diso un pouco é do que eu creo que debemos tirarnos como galegos as lizóns, ver un pouco, caracterizar este proceso, o que deu e o que non deu. Como galegos, a trascendencia que ten un feito como da Revolución dos Cravos, eu creo que é fulcral, por proximidade xeográfica, pero non só, sobre todo, por proximidade histórica, proximidade cultural, casi comunitaria, a respecto ao longo de moitos anos, sobre todo no século XX, o relacionamento que houve profundo entre galegos e portugueses, políticamente tamén, toda esta proximidade, esta trascendencia, xunto con ser unha experiencia revolucionaria no centro capitalista, nun país, nun estado que facía parte da NATO, etcétera, digamos que fai que sexa unha experiencia que para nós como galegos, para a nosa realidade, ten moita utilidade. Para os galegos tamén ten algo máis, ten o papel da solidaridade, do apoio, do máis humano, o máis militante, digamos, e ao longo dos anos, actos como este, exilio, xente ali apoiada, forneceuse apoio logístico en 1000 ocasións e en 1000 proxectos. Digamos que houve un relacionamento moi forte e que xustifica que estexamos aquí e que sexa un tema moi interesante e do que temos que pensar. Feita un pouco esta reflexión, quería deixar unhas pinceladas dun pouco o que eu me coloco, o que me plantexo depois de ter pensado sobre a experiencia do 25 de abril e hoxe en día que preguntas nos podemos facer que podan ter utilidade, e coloquei unhas pouquiñas e xa acabo. A primeira sería a importancia que ten hoxe en día, sempre tivo, e a pesar de certas correntes postmodernas que por sorte parece que se están ultrapasando, están deixando atrás,
a importancia de comprender a base material das sociedades para entenderlas. A base material, que é a base obxectiva e subxectiva, que é a subxectividade dos povos, que é a base económica, estrutural tamén do Estado, as relacións políticas, digamos, a interrelación, a fortaleza dentro do proceso da luta de clases dos diferentes segmentos da poboación. E vemos que iso era importante, foi importante no 25 de abril e demóstrase co paso dos anos que é fundamental. Entón, pois, conscientes diso, do papel da situación dunha guerra colonial en Portugal, o que dicía antes, non? Esta visión un pouco idealista ou inxenua da revolución dos escravos, isto visto desde fora, evidentemente, da revolución dos escravos como unha revolución romántica, aos escravos con fuxís e todo moi bonito. Calquer revolución, inda que sexa unha revolución que sofre a contrarrevolución e acaba por perder momentáneamente o momento, impón pola súa situación, impón pola propia luta de clases, impón un confronto, unha represión, un choque que ningunha boa vontade que podamos ter de que as cousas vayan ben, corren ben e non haxa disturbios ou non haxa represión, presos, morte. Chega un momento, máis tarde ou máis cedo, que pola propia dinámica da luta de clases, o radicalizarse, sí ou sí, conleva, pois, iso, conleva toda unha serie de medidas por parte do Estado, por parte da reacción, que son inevitables e dentro do contexto cada vez, que tamén determina, evidentemente, e digamos que esta reacción ten que facernos pensar cual ten que ser a nosa reacción frente á reacción burguesa, frente á reacción conservadora. Isto estaría ligado a varios aspectos dos que tamén habría que, penso, desde a Galiza reflexionar. E moi ligado con isto sería o da orde e a revolución. A orde e a revolución son termos históricos, non existe a orde en si mesma nin a revolución en si mesma fora da historicidade do momento. Neste caso falaríamos de orde burguesa frente a unha revolución, pois a caracterizacións non a vou por eu, pero bueno, democrático como mínimo.